Varias estradas das parroquias de Furco, Aguada, Marzás e Viascós en Castro Carballedo serán arranxadas a través do PEN 2012. O Programa Estratéxico de Infraestrutura no Medio Rural, financiado polo Goberno Central e a Xunta, investirá nestas obras 82.000 euros. Onte chegou unha comunicación da Xunta de Galicia, da Consellería do Medio Rural, para firmar o convenio entre o Concello de Carballedo e a Xunta de Galicia e que vai a poñer en marcha unhas obras do PAIN 2012. Decidimos incluir unha serie de obras que efectivamente se firmaron onte, que supoño que se executarán en breve plazo, que son actuacións en regeneración de estradas na parroquia de Furco, na parroquia de Aguada, na parroquia de Marazás e na parroquia de Viascós. Como en outros concellos de Galicia, a conservación das vías depende en parte das axudas que recibe das diferentes administracións. No caso de Carballedo, o concello conta con máis de 300 km de estradas. O Concello de Carballedo, só de vías municipais, ten no orden de 300 km de estradas e, claro, isto ten moitas dificultades para conservalas porque por elas, como todos sabemos, circulan por vehículos de todo tipo, tractores de doble tracción moi cargados, camións de madeira, en fin, unha serie en varias zonas do Concello. É necesario estar moi pendente de todas elas, e estar pendente significa non é só ver como se deterioran, senón que significa investir nas mesmas e por diferentes medios. A veces facémoslo nós con os nosos propios medios, pero lóxicamente cando temos un plan deste tipo procuramos investilo nas mesmas porque consideramos que é prioritario para os veciños. E, bueno, ahora mesmo estamos nunha situación bastante aceptable, nunca desde logo óptima, pero sí bastante aceptable, e esperamos poder seguir mantendo estas infraestructuras básicas.